A Xunta aprobou a primeira lei galega contra o acoso e a violencia digital e unha das principais decisións adoptadas polo Consello, ademais de dar luz verde a novos tratamentos contra o cancro e a 56 proxectos do programa O Teu Xacobeo. Galicia contará coa primeira lei específica de España para combater o acoso e a violencia digital. A nova lei contempla medidas como un plan integral contra o acoso escolar e o ciberacoso, un servizo gratuito para eliminar a pegada digital das vítimas e novas ferramentas de prevención, formación e apoio fronte á violencia de internet e das redes sociais. Unha nova lei coa que Galicia quere dar resposta a unha forma de violencia de xénero que é cada vez máis frecuente como é a violencia digital. Contamos nestes momentos cunha legislación específica que vai a permitir a adopción de medidas integrais para a sensibilización, para a prevención e para a detección do acoso e tamén da violencia digital, así tamén como dar de forma permanente apoio a todas as persoas que a sofren. Por outra banda, autorizouse un investimento de preto de 48 millóns de euros para adquirir medicamentos de última xeración destinados ao tratamento dos cancros de mama e ovario nos hospitais públicos. Os novos fármacos inclúen anticorpos monoclonais e terapias de precisión que permiten tratamentos máis eficaces e menos agresivos que a quimioterapia convencional. Por unha banda, 36 millóns de euros para adquirir anticorpos monoclonais para tratar o cancro de mama. Son tratamentos que teñen vantaxes moi importantes sobre a quimioterapia convencional, menos agresivos e máis eficaces. 36 millóns de euros para a adquisición destes anticorpos contra o cancro de mama. E outro acordo, decía que en total son 48 millóns de euros, son 11,7 millóns de euros para comprar 3 novos tipos de medicamentos de precisión na loita contra o cancro de ovario. Permiten personalizar a terapia e fainos moito máis efectivos e con moitos menos efectos secundarios. O Consello tamén analizou a convocatoria deste ano do programa O Teu Xacobeo, que financiará 56 proxectos promovidos por autónomos, pequenas empresas e entidades sen ánimo de lucro como antesala do Xacobeo 2027. Das máis das 300 iniciativas presentadas, a maioría corresponden ao ámbito artístico, aínda que tamén haberá propostas patrimoniais, sociais, deportivas e de transformación digital repartidas por toda Galicia. O que fixemos hoxe foi aprobar as axudas para os proxectos seleccionados neste ano 2026 por 1 millón de euros, que van formar parte, por tanto, da programación no marco do Xacobeo 2027, pero actos que se desenvolverán a partir de agora ata que remate o ano 2026. Houbo 314 solicitudes, xa digo que é un programa de moito éxito, foron seleccionados 56 proxectos. 38 presentados por empresas, a maioría pequenas empresas e autónomos, e 18 por entidades sin ánimo de lucro. Son proxectos no eido artístico, 31, 10 vencellados ao patrimonio, 7, do ámbito social 6 e 6 tamén deportivos.